Boas tardes, benvidos. O concerto de hoxe ten como protagonista a música galega de nova creación. Comezaremos con a canción de Verde do compositor Josué Verdín, que ten unhas armonías e estructuras bastante clásicas, tonais. Continuaremos con Fantasía de Lalá, de Julio Domínguez, donde atoparemos armonías e texturas un pouco máis experimentais. Na segunda parte do concerto, o coro mixto estreará a adaptación coral da obra Alecrín, composta por Xio Domínguez, alumno de percusión do Conservatorio, que forma parte do coro tamén. Esperamos que disfrutedes moitísimo e comenzamos.
quiero agradecer a los tres profesores que están conmigo en el escenario, Flavio, Miguel e Iván, grandísimos profesionales, os mellores compañeiros que pude tener, grazas. Para rematar, do viaxe a Ourense, ademais de unha maravillosa experiencia, trouxemos un arranxo de terra das Tanxugueiras, feito por un alumno do Coro de Ourense, Manuel. Bueno, creo que hai que valorar moitísimo esas iniciativas do alcance. Entón, imos cantar terra todos xuntos, e se queredes vos cantar, nos cantamos. Bandera